Os veciños de Peliquín considéranse desprezados por non teren sido escoitados por ningunha administración. Piden un soterramento con paso para peóns e vehículos no mesmo punto no que se atopa agora o pasanivel. A Asociación de Veciños entregou 2.892 sinaturas no Congreso a través do BNG para que se modificara o proxecto da Adif. Hai informes de 4 técnicos, hai un estudo feito onde se pode comprobar a execución do mesmo é posible. A DIF dice, por exemplo, que como dice o señor delegado do Goberno, dice que o paso nivel que se axusta ao que pide a veciñanza. Mentira, porque se hai 2.300 firmas entregadas é que a xente non está de acordo. E despois, en varios escritos que hai aquí, pois dice que a DIF ten o seu place do Concello. Así que o Concello non puxo nunca ningunha objeción ao que presentou a DIF. Aseguran que de non ser escoitados seguirán coas mobilizacións e piden que o Concello interveña. Plantéxanse, ademais, recurrir á Valedora do Pobo.